Será mañá martes cando Fátima Abal faga efectiva a súa dimisión como alcaldesa de Cambados. A socialista, que descarta xa novas responsabilidades políticas, di que marcha como chegou. Cheguei limpa e marcho limpa. Podo mirarlle a cara a todo o mundo. A ninguén lle debo favores e a min ninguén tampouco mos fixo. Aínda a alcaldesa asegura que tomou a decisión porque non entende a política como profesión polas súas novas aspiracións académicas e en especial por un problema de saúde. É o corpo o que nos marca os ritmos e os límites, e non a cabeza. E o certo é que estou tendo algunhas complicacións para poder recuperarme por completo. Os médicos aconselláronme quitar unha marcha no meu ritmo de vida e algunhas cicatrices físicas, que non metafóricas, confírmanme este diagnóstico. Abal aproveitou para facer balance dos últimos anos. Do lado bo, destacou o saneamento das contas municipais. Do malo, a traxedia dos sin querer dos e as causas xudiciais finalmente arquivadas que mesturaron o político co persoal. As insurias e calumnias vertidas contra a miña persoa, e principalmente contra a miña familia e contra meus pais, como se demostrou ante os tribunais, non foron máis que unha artimaña coa que simplemente trataban de derrubar a unha alcaldesa socialista que baixo ningún concepto querían que se consolidara. Rexedora dende o ano 2015, Abal entende que o rumbo de Cambados mudou nestes últimos 6 anos e medio, que dará ata que remate o mandato como concelleira coas áreas que xa xestionaba toda agora, como Igualdade ou Mar. A fronte do Concello pasará a estar o ata o momento número 2 dos socialistas, Samuel Lago. Un alcalde que sente Cambados dentro do seu corazón, que entende e escoita a cidadanía, que pensa máis en obras importantes que en obras majestuosas e que sempre está de parte da xente de ben. Lago amosou xa a súa disposición a ser o cabeza de cartel dos socialistas no 2023. Ata daquela estará a fronte dun bipartito en minoría o que en principio non se vai sumar o BNG. Falamos eso, falámoslo. Ambas partes consideramos que non é o mellor momento. Tamén está pendente a negociación das liberacións que ata o de agora só desfruta a alcaldía. Ademais, esta tarde PSOE e Somos Cambados mantiveron unha reunión para revisar o seu pacto de goberno nun momento de certa tensión entre ambas formacións. Os de Tino Cordal amosaron xa o seu malestar polo xeito no que xestionaron os socialistas o relevo de Fátima Abal.